O vindeiro luns a Corporación de Pontevedra celebrará un pleno marcado pola crise sanitaria. O coronavirus estará presente tanto na orde do día como no formato da sesión. Cada grupo estará representado por varios membros, o resto seguirán o debate de xeito telemático. Non van a asistir todos presencialmente. En principio o Partido Popular dice que van a aparecer dous presencialmente, o portavoz e Pepa Pardo, e logo si o portavoz de Ciudadanos. Do Partido Socialista van a aparecer tamén dous, me parece, e nós ainda non temos decidido cantos. O pleno celebrarase como é habitual no teatro principal, pero a porta pechada, iso sí, manterase a disposición habitual. Farase probablemente no estrado arriba, se somos 10 ou 12, e despois, se ven alguén máis, pode estar no salón de butacas, sin problema ningún, pero os que van a falar van a estar arriba, os portavoces. Un dos asuntos que irá ao pleno é a moción do PP para a exención de todos os impostos e taxas mentres dure a crise sanitaria, unha proposta que para Lores non ten nin pés nin cabeza. Me parece unha falta de seriedade con a forza política que é mayoritaria a nivel de Estado, que faga unha proposta que non ten nin pés nin cabeza e que non é nin siquiera legal e que non se está facendo por parte de ninguna administración. Eu desconozco non, sei perfectamente que por parte da Xunta non se fixo ninguna exención de ninguna taxa, ningún imposto, e, polo tanto, non vamos a facer os concellos cando non o fan outras administracións. En todo caso, me parece que non é serio e, polo tanto, vamos a votar en contra desa proposta. Pola súa banda, dende o PP lamentan a falta de implicación do Concello. Os populares botan en falta máis propostas por parte do Executivo local para apoiar os comercios e os autónomos da cidade de Pontevedra.